Era un barbeiro de sábado que amaba os libros que non entendía e gustaba de lelos todos enteiros. Unha vez topeino coa testa pousada nas mans, ao xeito dun pensador, e díxome: «Estou profundando». E dende entón, para min, hai homes que profundan. O tal barbeiro de sábado pasou pola vida cos sentidos revirados cara á súa ignorancia, traballando a carón dun compañeiro que tiña os sentidos abertos ao mundo. Ensumíase arreo dentro de si mesmo para aprofundar nos misterios da outra vida e sempre remantaba laiándose: «Non podo profundar máis porque non sei latín». Un día pousou os ollos no mar, ende xamais reparaba en cousas miúdas e, despois de ter profundado un bo retrinco de tempo, deitou na orella do seu compañeiro esta frase: «O mar, sabes, o mar é un fenómeno». O probe barbeiro de sábado asombraba a todos coa súa sabencia. Unha vez púxose serio, como un frado de pau, e aseguroulle ao compañeiro: «Eu teño que morrer e teño que ser xuzgado, pese que me pese, sabes?» E dicía o soletreando «pese que me pese». As máis veces o barbeiro de sábado dubidaba, dispois, de profundar en cousas do outro mundo. O probe barbeiro de sábado morreu e puxérono nunha caixa de pino e o seu compañeiro foi a velo e botou unha bágoa. E unha muller das que facían o pranto dicía: «Agora xa non profundas porque xa o sabes todo».